el equipo lo Vitoria. ¿Tú cómo lo viste? Igual que tú. Bueno, pues la verdad a ver, evidentemente, pues lo que dije na previa, que, bueno, sabíamos que era un partido, pois, non da importancia do día do Salamanca, porque, bueno, sí que aí estábamos nunha situación moi complicada, pero sí que é verdade que, bueno, gañando hoxe, pois, a vida vese doutra maneira, e, bueno, sobre todo, pois, encadenar vitorias consecutivas, co marcador a cero, facendo un partido seguramente dos máis feos da temporada, pero que, bueno, ao final non é fácil ter as ocasións que tivemos un partido tan cerrado e bueno, pois aproveitando un pouco para que eu creo que hoxe tamén notábase un pouco que nos costou ou nos pesou un pouco a posibilidade de que perder era de novo volver a como estábamos, que tiñamos máis que perder que ganar e, bueno, polo menos esos resultados, esta distancia cos de abaixo, que, bueno, permítenos un pouco soltarnos un pouco máis, evidentemente, pois soltarnos para ben en ataque, pero, bueno, creo que ao final tamén defensivamente hemos dado un paso hacia diante dende o Coruxo, sobre todo, que, bueno, veíamos que con xogar ben só non chegaba e nada, no que digo, partido tamén marcado polo vento, un tempo para cada un nese control de chegar máis ao área, pero, bueno, creo que a partir do primeiro gol, pois, eles tamén pegan un baixo un pouco anímico, supongo, pola situación na que están, e nada, pois, o resumen é a pregunta que ti fase, o que resume perfectamente todo. Tres victorias seguidas, pero hai dúas porterías a cero, que despois da sangría que tiño o Bergantiños aí na parte de atrás, eu creo que se ve que fixeches ben a Revalia. Sí, a ver, sí que é verdade que te digo, aparte de bueno, seguramente invertir máis tempo no día a día, pero eu creo que parte máis de que bueno, era evidente que aí tiñamos un problema, os xogadores foron os primeiros que deron conta, pero sobre todo unha vez que, bueno, pues a situación volveuse crítica na clasificación e cando se veron aí abaixo, pues bueno, creo que é moi complicado pois sair de abaixo como saímos ahora estes partidos, coa dinámica de grupo que temos, sobre todo, pois eso, vernos abaixo na xornada 3-4 da segunda volta, como cando ao final da primeira volta casi estábamos media tabla alta, bueno, ao final creo que dimos un paso adiante en esa competitividade que igual nos faltaba porque, bueno, non veíamos os problemas na clasificación, por sorte, pois sí que é verdade que nestes partidos pois estamos conseguindo deixar a porta cero, que tamén é certo que creo que se tiveron tantas ocasións eles un ou dous, como teñen outros rivais que tamén han metido un ou dous goles aquí, entón, bueno, pero que tamén ese traballo do día a día tamén veña acompañado un pouco dese cambio de dinámica, incluso de sorte na nosa portería, que con moi pouco pois facíanos moito dano. Moi ben, acabamos. Moi ben.